O BNG do Barbanza está a promover a presentación de alegacións á macrocelulosa proxectada por Altri en Palas de Rei. A comarca está directamente afectada, posto que o abastecemento de auga potable dos 4 concellos depende principalmente da captación do río Ulla. No caso de materializarse o proxecto, limitaría notablemente a capacidade da estación de tratamento de auga potable de Padrón, pendente de ampliación. Pois xa só o proxecto de Altri está falando de unha captación de 640 litros por segundo, co cal non se comparece, non é cohesionada ese ofrecemento por parte da Xunta desta ampliación da potabilizadora, e nós o que pedimos a respeito diso é que se garanta que se rematan esas obras, que se van facer esas obras, que por certo van ser a custo de todos os veciños e veciñas por un importe superior a 8,5 millóns de euros, que se garanta precisamente o abastecemento de auga, non só o doméstico, sino tamén o industrial, a toda a zona que abarcan estes 10 concellos, e que se garanta a calidade das augas, porque é evidente que se a calidade das augas non está garantida, pois evidentemente non a poderemos beber directamente. Outro dos motivos que levan os nacionalistas a opoñerse á creación desta planta é o risco de contaminación sobre a ría de Arousa, principal motor económico non só da Bisbarra, senón tamén de toda Galicia. A ría de Arousa supón a fonte principal de ingresos, ou unha das fontes principais de ingresos desta comarca. Ocupa case ou representa case o 25% do PIB, do Produto Interior Bruto, de toda a comarca. Só na ría de Arousa hai 1.540 mariscadores a pé. Querse decir que son o 44% de toda Galiza. E só na ría de Arousa hai 1.558 embarcacións pesqueiras e marisqueiras que supoñen o 40% de toda Galiza. Pero aínda máis, na ría de Arousa temos 2.319 bateas de mexillón que supoñen prácticamente o 70% de toda Galiza. Ademais das iniciativas parlamentarias, os nacionalistas están a traballar dende os concellos e a nivel comarcal tamén dende a Mancomunidade Barbanza-Arousa para amosar o seu rexeitamento a este proxecto. Varios concellos xa se teñen pronunciado os seus plenos en contra deste proxecto, van presentar tamén eles mesmos as súas alegacións. Queremos tamén que desde a Mancomunidade tamén se pronuncien en contra deste proxecto, algo que parece que vai encamiñado e será unha realidade ao longo dos vindeiros días.